O CEP Salustiano Reieiras da Pobra conta cun novo acceso. O Concello anunciou o fin das obras, aínda que queda pendente unha segunda parte para que o acceso quede perfectamente acondicionado. Durante a pasada semana concluíron as obras correspondentes coa primeira fase de mellora do acceso na contorna do CEP Salustiano Reieiras, a cal constituíu nunha reposición do firme e beira rúas en varios tramos desas inmediacións. A concelleira dos Servizos Municipais, Estefanía Ramos, explicou que esta actuación se enmarca no Plan de Acción Social 2015 da Deputación da Coruña, cun custe do proxecto que rondaba os 55.000 euros e que tras o procedemento de licitación foi adxudicada a empresa Nemesio Ordóñez por un importe total de 36.500 euros. Atopámonos nas inmediacións do Centro Salustiano Reieiras, onde se acaba de levar a cabo as obras de mellora do pavimento en diferentes zonas desta estrada. Esta obra foi englobada dentro dun PAS, o PAS 2015, que é o Plan de Acción Social da Diputación. O custe do proxecto eran de 54.707 euros, pero finalmente, tras o procedemento de licitación, foi adxudicada á empresa Nemesio Ordóñez S.A. por un valor total de 36.506,57 euros. Fixeron falta diversos permisos de diferentes administracións, como o Servizo de Urbanismo, Augas de Galicia, e por iso foi o retraso de que a obra que iba incluída en un plan do 2015 pois fora a realizar agora en estas datas. O alcalde, Xosé Lois Piñeiro, manifestou que a demora se produciu pola necesidade de facer dúas modificacións no proxecto inicial, o cal se traduciu en volver a pedir os correspondentes permisos. Unha obra moi necesaria, como evidentemente se comproba ao ver que o proxecto será do ano 2015. Como decía, a concelleira tardou moito tempo en executarse por diversos problemas. Inicialmente se incluía un acceso ao centro de saúde por onde vai o paseo de Xunqueiras, que Costas nos solicitou cedelo para facer precisamente o paseo, e o Concello considerou que era o máis oportuno naquele momento e se aceptou. Por lo tanto, modificamos, aquí se iba a abrir unha pista hacia o centro de saúde, modificamos o proxecto, tuvo que ser modificado primeiro no Concello, despois na Diputación, e cando por fin íbamos a executalo, pois hubo un problema co proxecto, que unha empresa erróneamente executou parte do proxecto e tivemos que modificalo unha segunda vez. Por lo tanto, este retraso que se foi acumulando e pendente dos permisos cada vez que se modificaba o proxecto nos levou a esperar tantos anos, non? Algo desesperante desde o punto de vista dun goberno municipal, pero por fin conseguimos que se executara este ano. Esta intervención verase completada cunha segunda fase adscrita ao Plan de Obras e Servizos 2015 que inclúe a Rúa Antón Paz Míguez e unha zona de San Lázaro. Unha vez executada, o acceso quedará rematado.